recursos. E, bueno, desde o Concello, nós somos un Concello modesto, ten o seu presupuesto, e intentamos dar a coñecer a súa obra a través do museo, e aquí está exposto parte da súa obra literaria, que supera os 30 exemplares literarios. Despois temos a súa pintura que sobrepasa sobre os 200 cadros de pintura e de dibuixos. Ali no museo están expostos ao público 70 obras e dentro está ali no seu almacén guardados o resto da súa obra. Como digo, desde o Concello nos vamos chamando porta por porta ahora mismo para dar a coñecer a súa obra. Temos un servicio de turismo que está sufragado polo presuposto do Concello. Como digo, vamos chamando porta a porta. Ahora mesmo conseguimos unha axuda do Ministerio de Reto Demográfico onde a información turística, ese servizo, vai ampliar as horas. Vamos intentar, xa lle digo a familia, polo menos un día a semana abrir o museo. Ahora mesmo ofrécese ca oferta por reserva. E, bueno, tamén todos os que nos visitan ali ao Concello ao Bolo chegan e, claro, non hai unha señalización onde está o museo concretamente, o que non o coñeza está no colexio, na parte de atrás. Pois agora tamén conseguimos unha pequena financiación a través da Xunta, onde vamos a mellorar a información turística do Concello, e dentro deso, cando chegue a xente que nos visita ao Bolo, verá onde está, guiará a xente ao seu museo. E nada, dende aquí, desde o Concello, é o que intentamos promover. Tamén a través da familia que agora está de diante, que xa falamos, a ver se este ano intentamos empezar os inicios dunha fundación para que gestione a obra. E, bueno, como digo, o Concello é moi modesto e levar costanos moito, entonces, a través desa fundación, que idea coñecer a toda a xente. E invito aos que non coñezan o museo que nos visiten ali. Estamos esperando con maus abertas. Moitas gracias.